auténtica empanada! A ver, tordoveos, que vos non sabedes nin a A, nin a W, nin a Z. Hoxe imos falar do verbo berrar. Berrar é un verbo maravilloso, que hai que estudiar como un verbo maravilloso, que é. É un verbo ben bonito, é un verbo bonitirmo. Pero que pasa? Que últimamente a xente está empezando a deixar de dicilo e está empezando a dicir gritar. Que, vale, é unha forma galega, non é tan bonito, pero, bueno, é galego, pero que non me diredes que non agocha un influxo potente do castelán, ou que? Comparemos un momento. Non é o mesmo ver xente gritando viño que a xente berrando viño. É moito peor cando sustitúen polo castelán berrear. Desde aquí quero mandar un saúdo moi agarimoso á xente de Berreo, que ademais de ser uns nugalláns, como aquí se pode observar, pois tiñan unha cruz nos institutos santiagueses de mediados dos 90, cando os profesores pasaban lista, os demais rapaces mofábanse dos habitantes de Berreo. Eles non sabían por qué ata que un deles recibiu unha explicación como é debido. Es que vosotros también ponerle Berreo de nombre al pueblo ya parece como si fuese del medio del monte, tío. Isto é o que popularmente se coñece como alto cargadore. Pero se hai unha acepción cargada de significado do verbo berrar, é a que é sinónima de rifar. Vinde comigo que vou vos contar un conto ás catro. Fai uns anos, o goberno da Xunta levou a cabo un experimento secreto denominado Plan 9. Os científicos máis locos traballaron para conseguir crear un grupo de rock and roll máis grande e bo que os mesmísimos Jonas Brothers. Un directo que che reventará a cabeza. Un sex appeal que che roubará a túa moza. Olvídate de vampiros, de zombies, de tipos vestidos de gorila. O máis terrorífico é Plan 9. Era eu un home pequeno, non era un home aínda, pero era pequeno. E cando ia á casa de meus tíos, ali falaba todo o mundo galego, pero a miñas curmás falabanlle castelán, non sei por qué. Esquizofrenia desa de lingüismo. E, claro, eu ia coller o supercinesín, porque o supercinesín é unha cousa que a calquer neno lle ten que gustar, porque é unha maravilla. Entón iba a coller o supercinesín de riba do armario e miñas primas decían: «Non lo cojas, que si no mis padres me gritan». Claro, eu imaginaba meus tíos berrando así. ¡Ah! E tardei anos en descubrir que se referían á segunda acepción do verbo berrar. Manda carallo.